Todos temos que cumplir as normas e respectarnos no uso común das vías. Isto é no que se debería insistir segundo a Asociación Pedaladas. Case todos os ciclistas somos condutores tamén. Eu teño carné de conducir, eu vin aquí camiñando, pero puden haber vido en bicicleta ou co meu coche. Todos somos condutores, de feito, en España. E unha persoa que vai en bicicleta non é menos nen máis. Todos debemos de cumplir a normativa, non hai este tipo de guerra que se dá, hai persoas que non lle gustan as bicicletas na estrada, que consideran que é un vehículo que lles fai ir un pouco máis despacio, que teñen que adaptarse ao seu ritmo, á súa velocidade. Eso é un problema de seguranza viaria, de tráfico, de falta de carrís bici nas infraestructuras. Entre outros temas axendados para a xuntanza que tiveron hoxe na subdelegación do Goberno, Pedaladas solicitou que se investigue o suceso ocorrido onte por parte da Fiscalía. O primeiro é que consideramos que esta agresión saíuse do ámbito dunha discusión de tráfico que se dan en determinadas situacións de tensión. Isto sae algo amparado no artigo 148 do Código Penal, se estamos falando dunha agresión con arma a Roma, se estamos falando de que oímos comentar en su delegación de Goberno para que a Fiscalía inicie un trámite xa de investigación. Incluso a esta persoa pode caerlle de 2 anos a 5 de cárcere, en caso de que se sea declarado culpable. Lembrou, sen embargo, que isto foi un caso aillado. Hai que facer un chamamento á calma, hai que facer un chamamento a que os ciclistas son persoas que usan un vehículo na vía pública, teñen os mesmos dereitos, as mesmas obligacións de quen vai en un coche, nunha moto ou quen vai a pé. E iso é importante dicilo. Sempre evitar os conflictos e, ante un conflicto, denunciar. Tamén se falou no encontro do paseo ciclista e peonil entre Pontevedra e Marín, que xa se incluíu nos últimos anos nos orzamentos do Estado, pero que aínda está pendente de execución. Estamos reclamando un carril bici entre Pontevedra e Marín porque só eliminaría moitos dos problemas. Outra cousa que se reclama desde fai moitos anos é que os camións que acceden a Ence o fagan desde a autovía, desde a P11. Que non hubiera producido ese efecto se o camión hubiera entrado desde a P11, non hubiera dado esa situación de conflictividade. Para reclamar que se poña en marcha xa este proxecto, teñen convocada unha manifestación este domingo.